Unha vez, moitísimas gracias a todos por vir a escoitarnos. É a enésima vez que o Partido Socialista trae ao Parlamento de Galicia a reivindicación de que se deixe de mentir, de que se deixe de despreciar e de poñer en risco a vida dos veciños e veciñas da provincia de Galicia. Os últimos datos que coñecemos do Regalian, do Rexistro Galego de Infarto de Miocardio, dinnos con claridade que o feito de non ter hemodinámica na provincia de Lugo significa que teñamos prácticamente o doble de mortalidade que en outras provincias cando temos un infarto. E isto non se pode consentir, porque obedece a intereses políticos exclusivamente que dependen do señor Feijóo, que dependen do Partido Popular. Por eso estamos hoxe outra vez aquí, o Partido Socialista e tamén os veciños e veciñas que fixeron que esta reivindicación chegase apoiada por máis de 42.000 veciños e que chegase ao Parlamento e que hoxe non ten cumplido. No ano 2009 o bipartito deixou un hospital preparado para abrir e presuposto para pôr en marcha, entre outros servicios, de hemodinámica 24 horas. O señor Feijóo retrasouno durante 2 anos, abriuno no 2011, prometeu hemodinámica en uns meses e 7 anos despois sigue sin cumplir. Que deixen de mentir, que deixen de enganar e, sobre todo, que deixen de poñer en risco a vida dos lucenses, porque o que está claro é que hai xente que morreu por non ter hemodinámica 24 horas na provincia. Puede haber réplica contra réplica y la leche que no tiene. ¿Cuánto tiempo? Sí, que despois foi que